as miñas costas, aí vedes, estou a orilla do río Oitabén. Aquí, eu non sei se dicir que estou en Aranza, se dicir que estou en Rego do Vargo. Claro, o tema é complicado, porque para temos o Concello de Soutomaior e para cá temos o Concello de Ponte Caldelas. Debemos estar aí na extrema. Eu creo que o río divide os dous concellos. Precioso o río Oitabén, vos recomendo, porque xa fixemos algún traballo anteriormente no que falamos xa vistas as pozas de Aranza e as pozas do Oitabén, da Aranza para arriba, pero todo este río, hasta que se xunta un pouquiño abaixo co Verdugo, fai unha serie de pozas que mirar que preciosidade, e de Brán son sitios onde a xente se xuntan para disfrutar do baño, do tempo libre. É un paisaxe realmente espectacular. Pero, bueno, non viñamos aquí para falar de paisaxe, viñamos a falar un pouco de arqueoloxía industrial. Estamos nun sitio das primeiras centrales eléctricas que houbo en Galicia. Estamos falando de calá, cando se empeza a electrificar Galicia no ano 1900, aparecen varias centrales e aparece esta que teño ás miñas costas. Vedes, aí están as ruínas do que sería esta central eléctrica que no seu día sirveu para electrificar esta zona, por suposto, pero sobre todo pola demanda de electricidade que xa tiñan vilas máis importantes como podía ser Redondela, non? Se construye esta central hidráulica. A central é un edificio pequeno, era unha mini central, pero o importante, o impresionante desta central é que collía as augas eu creo que debe de superar os 2 kilómetros río arriba, nunhas pozas, cai por arriba do Oitabén ou das pozas de Aranza, que xa metemos un traballo no que vimos ali un muiño que era impresionante, e ali unha enorme poza que fai. Por aquí o río colle bastante velocidade de inverno. Pois aí 2 kilómetros para arriba se desviaba o río, viña un canal impresionante, era unha obra de enxeñería que o que se acerque a Aranza vai no ver perfectamente. Se ve enfrente, a ladeira da montaña, vai ver o que era o camiño de Rieiros, que ayer falamos xa de él, e augas abaixo un enorme canal que era que servía de abastecemento de auga a esta mini central. Mini, bueno, sería hoxe, naquel momento xa era unha central puntera, non? Aí se ve, eu creo que sí, que se vai apreciar, esta era a fábrica da luz, como lle chamaban, a fábrica de luz de Aranza, aunque eu estou en Rego do Vargo, que xa pertenece ao Concello de Ponte Caldelas. Non sei por que Aranza quedaría a este outro lado do río, e claro, aí cambiamos de concello. Pero así foi conocida como a eléctrica, a central eléctrica ou a fábrica da luz de Aranza durante os moitísimos anos que estuvo en funcionamento ata que isto quedou no abandono porque, bueno, se impuxeron outro tipo de centrales, outro tipo de tecnoloxías e isto quedou abandonado. Nela, o entorno é espectacular. E nela, bueno, temos aquí unha placa cos veciños de Rego do Vargo, recordan a Suso Bamonde, vedes, aquí está esta placa, e ademais o recordan como fillo predilecto este lugar, de Ponte Caldelas, e tamén reza que no río Oitabén pois descansan as cenizas deste home comprometido con Galicia, coa nosa cultura. Aí temos a central. Eu estuve dentro, está, bueno, nun estado lamentable, penoso, coberto de maleza. Aquí houve uns lumes forestales bastante voraces, degradaron o monte, houve incluso desprendementos. Eu creo que da parte de atrás eu pretendía incluso meterme atrás para ver o abastecemento de auga. Se quedaban restos da canal da auga, pero realmente é imposible.
Bueno, dicir, como cheguei eu aquí? Porque algún dirá, eu nin coñezo eso. Pois eu tampouco, pero Manuel Fernández, que me escribeu o mensaxe, me mandou un enlace e me dixe, oye, Xan, tes eso aí, xa fixeches as pozas, fixeches muiños do oita ben, pero quedouche isto atrás. E entonces, grazas a él, pois descubrimos este tesouro que espero que disfrutedes. É un bo sitio, é un bo sitio para vir a explorar e, sobre todo, disfrutar do río, que eu non o coñecía. Hai unha chea de xente aquí bañándose e o sitio é espectacular. Ata igual me meto eu. Claro, eso non vai salir eh, no vídeo, pero porque non hai que me aguante o teléfono, senón tamén non lle vou dicir aquí, oye, mira que vou facer un vídeo, vou me meter aí na auga, grábame, porque dirían a este friki que pinta aquí. Deixo-vos. Antigua fábrica da luz ou central eléctrica de Aranza, pero, como decía, a mellor maneira de chegar é desde Rego do Vargo, no Concello de Ponte Caldelas, e creo que isto sí, creo non, estou seguro, pertenece á parroquia da Insua. Veña, moi boa tarde e unha aperta a todos. Moitas grazas.